Un total de 350 traballos foron presentados ao concurso escolar de deseño do cartel e postal de Nadal de Ribeira. Nos vindeiros días farase pública a identidade das persoas gañadoras dun vale de 120 euros para investir no comercio local. Un total de 350 traballos foron presentados ao concurso escolar de deseño do cartel e postal de Nadal impulsado pola Concellería de Cultura de Ribeira. Así quedou reflectido despois da reunión do xurado para determinar as persoas gañadoras en cada unha das modalidades. O xurado estivo formado por Eugenia Gómez, Antonio Pérez e Xoán Pastor Rodríguez, persoas de recoñecida traxectoria no mundo da arte, e Juana Brión, concelleira de Educación, coa única intención de emitir o veredicto deste concurso. Os traballos proceden do CEIP de Carreira, de Palmeira de Artes ou de Amicos, ademais da Milagrosa, o grupo Galaxia Frións e de Olveira. Nos vindeiros días farase pública a identidade das persoas gañadoras. Compre lembrar que se establece un único premio de 120 euros en vales de compra a investir no comercio local para o gañador do concurso na modalidade de cartel de Nadal e un único premio tamén de 120 para o gañador do concurso na modalidade de postal de Nadal.